Boas noites. Presunto caso de violencia de xénero en Becerreá. Unha muller duns 40 anos foi asasinada esta tarde presuntamente polo seu compañeiro sentimental na casa que compartían en Becerreá. A arma utilizada foi unha escopeta de caza coa que supostamente o home fixo varios disparos. Os feitos sucederon na parroquia de Herbón. A vítima deixa 2 fillos froito dunha relación anterior. O home xa foi detido. A tal desprazáronse tamén o alcalde de Becerreá, Manuel Martínez, e o tenente de alcalde, Claudio Vázquez, que contribuiu a poñer o presunto asasino á disposición da Garda Civil. Sei que estábamos tomando café, un bon amigo de José Manuel, que é como se chama este home, e chamou por teléfono a este bon amigo del, e coincidiu que eu tamén estaba tomando café ali. Entonces chamou, el díxome a min que salira un momento a falar ali fora do bar, e lle comentou, bueno, pois que había matado a muller. Estaba fora de sí, estaba nerviosísimo, casi non se lle entendía, balbuceaba máis que falaba, e nada, puxenme ao teléfono, preguntenlle onde estás, chamaco, que lle chamábamos chamaco aquí no mundo da caza de Becerreá e tal. Onde estás, chamaco, e tal, estate tranquilo, non sei que, e tal. Non, estou no monte, non digo a naide onde estou escondido, non digo nada e tal. Pero, coño, dime, por onde te moves e tal, mira, estate sereno, estate tranquilo, vamos a buscarte nosotros, non te poñas nervioso, xa estou moi nervioso e tal, colgou. Entonces, fomos Luís e eu xa ao cuartel e tal, a falar ca Guardia Civil. E, bueno, pois xa puxeron en movimento a maquinaria lóxica nestos casos e tal. En ese momento volveu chamar el. Luís e tal, que estou moi nervioso, que vou andando pola carretera, que veña Claudio, que ven ti con el, e tal. Espera que che paso con Claudio. Pasoumo. Chamaco, onde estás? Espérote no cruce de Armesto, aquí a 1,5 km e tal, vou polo monte e tal, vou salindo á carretera e xa salgo ao cruce de Armesto, ven a recollerme que entrego-me a ti e levasme a ti e isto e aquilo, non? Había convencido para que non fora ca escopeta pola carretera, máis que nada para non alarmar a xente e para que, bueno, el tamén estuvera máis tranquilo, máis sereno e nada, viñamos a recollelo, o compañero este, o Luís e eu, sin ningún problema, subiuse ao coche, nervioso lóxicamente, contándonos, bueno, pues balbuceando máis que nada, como digo, e nada, chegou aquí e un pouco máis abaixo, pues xa, digamos que se fixo cargo a Guardia Civil dele. Por suposto, conocía a él máis que a ela estuvo vivindo tamén en Becerreá con outra parella que había tido, que ali en Becerreá e tal, pero agora estaba con este rapaz, e vivían aquí desde fai 2 anos, eu creo, máis ou menos, eles e os fillos da señora. E sí, conocía porque era moi aficionado á caza, incluso había ido de caza algunhas veces na peña na que vou eu de caza, e por eso conocía bastante. Que non te imaginas pois que che vai ocurrir a ti digamos, no teu concello e que tampouco vas vivir ti, digamos, tan de cerca e tan cunha persona tan conocida, non? Por suposto que consternados. Un home de 52 anos perdeu a vida nun aparatoso accidente de circulación que se produciu este mediodía no corredor na de la Monforte ao colisionar frontolateralmente a furgoneta na que viaxaba cun camión que transportaba hidrocarburos. Segundo fontes da Garda Civil de Tráfico, o accidente produciuse sobre as 12 da mañá. Por causas que aínda se descoñecen, a furgoneta na que viaxaba o falecido bateu contra o camión. O condutor do camión, un home de 38 anos de idade, resultou ferido de carácter leve. Ata o lugar do sinistro desprazouse unha ambulancia asistencial e un médico de atención primaria que só puido certificar a morte do condutor da furgoneta.
Un día máis falamos da recalificación dos terreos de Fixós para construir unha urbanización xunto ao campo de golf. Segundo publica hoxe El Progreso, onte declarou de novo o edil de Alternativa Cidadades Cardas Carlos Portomeñe. Entre a documentación que aportou no xulgado, o concelleiro atopábase un informe realizado no 2010 polo anterior secretario municipal Luís Regal, no que este se opoñía á recalificación de miles de metros cadrados de chan de uso agropecuario como urbanizable. Segundo dixo Portomeñe, a raíz deste informe o secretario recibiu a visita do exalcalde José López Orozco e dunha arquitecta municipal que tiveron unha forte discusión con Regal e que o presionaron para que cambiase o seu dictame, cousa que non fixo. María Novo, exconcelleira en Lugo e exxefa de gabinete do anterior alcalde de Lugo, José López Orozco, súmase como abogada á defensa do ex-rexedor no caso Garañón. É unha información que publicou hoxe El Progreso. María Novo, que foi responsable de urbanismo, xefa de gabinete da alcaldía e man dereita de José López Orozco nos últimos mandatos deste como alcalde de Lugo, asumira tamén a representación legal do exalcalde no caso Garañón, no que figura como investigado por delitos relacionados coa corrupción urbanística. Segundo informa o xornal El Progreso, María Novo, que recuperou a súa carreira como abogado o ano pasado tras deixar o Concello, asumirá a defensa de Orozco xunto a un dos abogados madrileños do exalcalde, do despacho Iruzubieta Kraus, dasa circunstancia de que este bufete exerce tamén a defensa da propia María Novo no caso que investiga recualificacións en torno ao club de golf. Por outro lado, pero tamén en referencia á investigación xurdida ao redor da urbanización do Garañón nas costas do parque, a xueza instrutora Pilar de Lara comunicou onte ás partes a admisión a trámite dun novo recurso dos abogados de José Ramón Gómez Besteiro, que nesta ocasión solicitan a nulidade das declaracións das testemuñas que compareceron os pasados días 26 e 27 de xaneiro e o 2 de febreiro. Previamente a esas declaracións, os letrados de Besteiro xa solicitaran que se pospuxesen, alegando que eses días tiñan que asistir a unha vista oral na audiencia de Málaga, sinalada con anterioridade. A xuíza, con todo, rexeitou esa petición ao considerar que se trataba simplemente de manobras dilatorias. A pugna por liderar o Partido Popular a nivel provincial está xerando tensións no partido. Segundo publica hoxe El Progreso, militantes e cargos falan de presións que veñen dos dous lados, das dúas candidaturas que se presentaron. A carreira que manteñen a voceira provincial do Partido Popular, Elena Candia, e a delegada da Xunta en Lugo, Raquel Arias, pola dirección provincial do PP, está provocando unha tensión na militancia. Segundo informa El Progreso, as presións veñen dos dous bandos e de diferentes maneiras, o cal está sendo desagradable para moitas persoas. Hai alcaldes, voceiros municipais e militantes que recoñecen que recibiron chamadas das dúas candidatas. Segundo El Progreso, algún xa manifestou o seu desexo de que a dirección galega interveña e poña fin a esta situación que para algúns podería supoñer unha ruptura no partido. Segundo El Progreso, a situación é particularmente tensa na capital, xa que parellamente a pugna entre Candia e Arias se libra outra entre o concelleiro Enrique Rozas e o voceiro municipal Jaime Castiñeira, que apoian a primeira e a segunda respectivamente. Algúns ven nesta situación o que poderían ser os prolegómenos dunha pugna pola dirección local do partido. En clave municipal, hoxe o edil do Partido Popular Antonio Meijide dixo que o transporte urbano custará case o doble do que estima o goberno local. A Meijide explicou que, a pesares da rebaixa do prezo por quilómetro, o incremento das frecuencias aumentará a distancia dos desplazamentos e isto, segundo a Meijide, suporá que a previsión do custe do servizo pasará dos preto de 3 millóns de euros que se pagaban agora a máis de 5 millóns.
O 21 deste mes, o Auditorio Municipal Gustavo Freire acollerá unha gala solidaria que leva por nome Desierto de Agua e que ten por obxectivo recabar fondos para as familias que quedaron sen fogar tras as inundacións do Sáhara. Unha gala benéfica para recaudar fondos para paliar ese desastre que no mes de outono sufriron no Sáhara por culpa desas inundacións que levaron o máis básico das persoas que ali habitan. Estamos falando de que afectaron a todos os campamentos de refuxiados do Sáhara, donde viven máis de 165.000 persoas, nenos e nenas, e que o están pasando francamente mal. E por iso temos que organizar e mostrar unha vez máis o noso lado solidario indo a esta gala benéfica que se vai a celebrar o 21 de febreiro no Auditorio Gustavo Freire e que todos os cartos recaudados van a ser para esta causa. O que levou a riada foron as casas, os centros de saúde, as escolas, alimentos, é dicir, o básico para unha vida que xa non era fácil, co cual agora é moito máis difícil. E o que pretendemos desde SOGAPS, que é unha ONG sin ánimo de lucro de axuda ao pobo saharaui, é, en parte, colaborar en paliar todo ese desastre, toda esa desgracia que lles caeu encima, para que poidan recuperar algunha das cousas mínimas que dispoñían antes da riada. Y queríamos organizar una gala con artistas de la ciudad, con artistas de Lugo, y representar las 4 artes escénicas. Entonces, bueno, pues están representadas, en la magia voy a estar yo, en teatro va a estar Hipócrita Teatro y Carmen Conde, en danza va a estar la Escuela de Danza y Espectáculos Gravity, y en música va a estar David Prado, que acaba de sacar disco ahora hace muy poquito, y todo esto va a estar presentado por Lea López, que es pues una actriz profesional que tenemos en Lugo también. Semella que os xogadores do Club Deportivo Lugo fixeron un pacto para esquecer a dura derrota ante o Mirandés. Nesta ocasión foi Carlos Hernández o que asegurou que hai que pasar páxina e gañar o sábado en Almería. La verdad que el partido ya lo viste y se complicó y yo creo que ya no hay que darle la importancia que la que tiene, que fue un mal partido, un mal día, y a pensar de cómo es la manera de ganar lo que se puede, que es este sábado contra Almería. Fuera del campo se ven las cosas de otra manera, la impotencia de no poder hacer las cosas y bueno, también el sufrimiento de ver cómo los compañeros no le están haciendo las cosas bien, pues creo que también desde fuera se sufre un poco más. Creo que a nadie le gusta perder, y más en casa, pero creo que afectados tampoco. No estamos en una situación mal. Yo creo que es un partido que le puede pasar a cualquiera, mal día tiene cualquiera, y yo creo que no se le dio más importancia de eso, de un mal día, y bueno, el lunes ya la gente vino otra vez con ganas de entrenar para hacer las cosas lo mejor posible el fin de semana. Que yo creo que la Almería en general tiene buen equipo. Yo me extraño mucho la situación que está. Yo creo que arriba ahora tiene gente buena y gente rápida, que creo que eso en ese campo grande pues lo tendremos que llevar de la mejor manera posible, pero yo creo que sin olvidar que nuestro fútbol no tenemos por qué tener miedo a ningún equipo y esperemos que allí, ya te digo, saquemos algo bueno. O sábado visita o Pazo o Ibaizábal, segundo clasificado da Liga Feminina 2, o cal será un duro test para o ensino. Aínda así, as lucenses non están preocupadas e amósanse convencidas de que poden dar a sorpresa e gañar a un dos favoritos ao ascenso. Lo que tenemos que intentar es hacer lo nuestro, intentar escondernos lo más posible en nuestros errores y sacar a la luz nuestras virtudes todo lo que podamos, sabedores de que ellas son un equipo que generalmente les gusta jugar a tanteo corto, pero no les tienen calidad y no les importa jugar a tanteo alto si tú las llevas. Entonces, ese es el problema. Tendremos que saber estar en lo nuestro y yo creo que por ahí pasarán las opciones que tengamos para ganar el partido. Ese equipo ahora mismo es un equipo
que tiene mucha calidad. O sea, Rontrí es una jugadora que jornada tras jornada está siendo MVP. Es la más valorada, es una jugadora y se entiende además muy bien con su otra jugadora franquicia, que es Ainara Ramasco, que es su base. Y luego pues a mayores se le añade Patricia Valiente, se le añade Claudia Ponte, que es una excelente tiradora y una jugadora que atrás a día de hoy es de muchas garantías. O sea, tienen un equipo muy completo y bueno, es complicado. Pero bueno, creo que tal y como estamos nosotros, a nosotros nos están poniendo también todo tipo de trampas para anular a nuestras máximas anotadoras, que ya no es un secreto que Raquel y Tamara nos soportan en el nivel anotador, y estamos sabiendo solventarlo porque el resto de la plantilla está dando un paso adelante y está anotando la suya cuando le toca. Entonces, bueno, pues yo creo que debería y espero que sea un partido igualado o, a ser posible, que sea de mucha ventaja para nosotros. El favorito es y los hechos hablan, quiero decir, están ahí arriba, pero ahora mismo, sinceramente, creo que podríamos ganarle casi a cualquier equipo, y aquí en casa, viniendo de dos victorias difíciles, porque se nos complicaron las dos, pero nos las llevamos, estamos en un buen momento y yo creo que nos sentimos pues, con ganas, y todas las que estamos, para ganarle aquí a Baizábal, aunque sea un rival, aunque a priori sea favorito, no creo que suponga ningún problema. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Deixámonos agora con imaxes da exposición Fisuras na vitrina, que se pode ver no museo. Que teñan moi boa noite, deica mañá.